Hoxe faremos memoria, porque o silencio imposto despois do golpe de Estado do 36 quiso borrala, e hoxe escoitaremos a persoas que se rebelaron a esa imposición, agradecéndolle que grazas a elas chegara a nós. A pesares dese todo entramado legal e social represivo que durante a ditadura tentou eliminar a memoria dos dereitos e liberdades conseguidos durante a República, e que foi o mesmo sistema que durante a transición impediu que coñecéramos, xulgáramos e reparáramos a barbarie sufrida polas persoas disidentes de sexo e xénero. Hoxe imos tocar un tema que resulta incómodo para moitas persoas, sobre todo para as que teñan crenzas religiosas, porque esta edición de Memoria Diversa terá como fío condutor a relación entre a Igrexa, o control social e as disidencias de sexo e xénero, para explicar o papel desempeñado pola Igrexa Católica na construción desas normas sociais relativas ao corpo, á sexualidade, ao comportamento, ás relacións, ao vestiario, incluso o xeito de falar, de pensar, ese control que se mantiña con represión, con torturas, con humillacións e tamén, como veremos dispois, co secuestro e privación de liberdade. Esas ordes religiosas que foron fundamento ideolóxico do golpe de Estado fascista do 36 seguen existindo. Recicláronse e branqueáronse e convertéronse en servicios asistenciais tipo ONGs. É difícil confrontar esta realidade cando o Estado non atende a todas as vulnerabilidades sociais e as organizacións da Igrexa reciben financiamento público para dar estes servizos necesarios. Pode que o que hoxe nos pareza un mal menor, un servicio imprescindible, o altruísmo preciso para non precarizar máis os vulnerables chega algún día a nós coa mesma crudeza que chegou o patronato, destapando esa realidade incómoda coa que convivíamos e da que ninguén falaba.